Boa tarde a todos. Hoxe unha grande alegría estar en torno deste tema que é a coroa de todo o ciclo que fixemos de conferencias sobre o simbolismo do rei Arturo e toda a cabalería andante e o que significou en geral o ideal cabaleresco. Quis terminar con esta porque na realidad esta é unha especie como de cisne negro, ou se queremos, de patito feio do ciclo dos cabaleiros. É unha personaxe realmente misteriosa. Don Quixote de la Mancha encarna todos os ideais cabalerescos. De facto, se estudamos ben todo o seu percurso na obra de Cervantes, vamos a ver que é o perfecto cabaleiro. Moito ardente, ¿no? Moito de carácter español, ¿no? Como era. Y de facto a alma de España se va a forjar con o Quijote. O sea, desde que surgió a obra do Quijote até prácticamente o século XX aínda, ten sido quasi como o selo da alma do español nas súas virtudes, que é o idealismo, e nos seus defectos, que son os excesos de imaginación, ese lanzarse con a imaginación para a frente, que por veces tamén pode ser un pouco perigoso. Mas desde que aparece esta personaxe, quasi como si se selase, se terminase un ciclo. Pensen que o ciclo dos cabaleiros comeza no século XII, finais do XI, e ten, digamos, o seu máximo no século XIV e XV, e já no XV comeza, no XV e no XVI, já comeza prácticamente a desaparecer e ainda é visto de forma quasi como non só obsoleto, sino unha coisa quasi patética, ¿no? Porque ya está fora do mundo. En certo modo, o ideal renacentista, con os seus valores, sustituye ao ideal cabaleresco. Ambos os dois foron necesarios no seu tempo. Como diz Carla, creo que estamos en tempos moito turbulentos que, en certo modo, requeren outra vez un renacimento do ideal cabaleresco, de todo o que significa pois eso, a dama, o cabaleiro, os valores morais, a importancia da moral, a importancia do exemplo, da coraxe, da nobreza, da cortesía, e ese retorno é quasi fundamental, geralmente en tempos oscuros, igual que o ideal cabaleresco foi moito válido na Idade Media. Esta personaxe, da mao de Miguel de Cervantes, é paradoxal. Sempre ten gerado reaccións adversas. Eu recoñezo que cando comecei a estudar na Nova Acrópole, que era moito joven, cada vez que oía ao fundador da Nova Acrópole falar do Quixote, ficaba destemperado, porque non entendía, non chegaba a entender por que el daba tanta importancia total a unha personaxe que estaba loca, o sea, que estaba probado, el estaba loco. E digamos, arrasado, ese pequeno genio burlón da propia Rasao, que moitas veces non entendía, e de facto li o Quixote inteiro cando tiña 18 anos, e é unha obra de humor, porque na realidad para quasi todo o mundo foi unha obra de humor, aparentemente, de humor e de crítica dun ideal que estaba obsoleto, crítica dunha forma de viver que resultaba ya absurda. No entanto, foron pasando os anos, as experiencias, os estudos, as reflexiones, vivencias dentro da propia Nova Acrópole, ¿no? Onde damos moita importancia ao que significa, ¿no? No íntimo o ideal cabaleresco. E, ya comecei pouco a pouco a pensar que quizás estaba loco, mas cual era o sentido da súa locura e en que medida a vida tamén é unha especie como de locura. E aí já li por segunda vez, inteiro. Foi já unha auténtica revelación, mudou completamente a miña perspectiva. E pasaron os anos e aínda continuei a refletir máis, a ler libros moito bons, por exemplo, un de Eulalio Ramiro León, que chamase Paisaxes Morais do Quixotismo, que desgraciadamente é unha obra que ninguén coñece prácticamente. Editamos na Nova Acrópole, se fixeron 1000 exemplares e nunca máis se voltou a reeditar, mas unha obra verdadeiramente sublime. Miguel de Unamuno tamén fez un homenaxe ao Quixote que é verdadeiramente arrepiante, e Ortega y Gasset, o grande filósofo español,
también dedicó un libro, y muchísimos otros. En España, Don Quijote ha sido una fuente continua de inspiración. Y, bueno, ¿más está loco o no está loco? Porque esa bella historia, son moiños, no son... Cuando se enfrenta contra los moiños de vento, sí, moiños, ¿no, Carla? No sé estas palabras. Cuando se enfrenta con los moiños de vento, él ve gigantes y, en fin, Sancho, que es su fiel escudero, dice, más, mestre, señor, amo, que no son gigantes, que son moiños. Y él ya está en furor heroico y va y arremete contra ellos. ¿Está loco? Pues sí, está loco en el sentido de que perde a conexado con la realidad por momentos. Y eso es locura, eso podemos llamar locura. Mas es que en la realidad o Quijote es como si fuese una llama que prende nas almas idealistas, o sea, nas almas muy idealistas, podría prender una especie como de llama y esa llama descoñece a madeira realmente. O sea, a chama está sobre a madeira, surge da madeira, é alimentado pela madeira, mas a natureza do seu fogo é diferente da natureza da madeira. Entón, ele vive nun mundo de imagens heroicas, e esa é a cuestión de Don Quijote. E para eso vamos a facer un pequeno exercicio filosófico. E nos vamos ao Oriente. En Oriente se diz que há 3 estados de conciencia que definen, digamos, o avance da alma no seu percurso, ou aínda os estados da alma pois na vida e post-mortem. Un deles é o estado de vigilia. O estado é comparado, o sea, é asociado, non é que seja o estado de vigilia, é asociado a vigilia, a consciencia aberta ás coisas do mundo. Entón, é real aquilo que a consciencia observa fora dela. Esta mesa, este computador, non sei, o cuarto, o a sala, é real. Esa realidad contrasta, muchas veces es una amenaza también para el propio, porque te está a probar a existencia. O sea, hay una especie como de cruz entre a propia naturaleza y a naturaleza do real que nos rodea, porque no somos só un pedazo do mundo. Quer dizer, no somos da natureza, somos una parte da natureza, mas o ser humano é un creador, é un artífice, trabaja en relación con la naturaleza y con la materia para crear, o sea, no es simplemente una extensión de esa materia. En materia, pues estamos feitos do cuerpo físico, mas somos capaces de crear, de modelar, de transformar as coisas. Entón, o estado de vigilia é o estado onde a consciencia va enderezado ao exterior. E todo o que é exterior é importante e é real. É o estado normal da alma durante todo o proceso da súa vida. Agora, un estado de consciencia superior, segundo os textos orientais, por exemplo, as escolas Sankhya de filosofía e a propia yoga, un estado superior é chamado o estado do soño, onde para a alma o real é o que ve en sí propia, o que ve no seu mundo interior. Curiosamente, para crear, para facer, para mover a historia, para realmente deixar unha pegada no tempo, só se pode facer cando trasemos as imagens do noso mundo interior á sao e as pomos na materia. Así se move a roda do tempo, así se facen todas as invenções, así todos os movimentos idealistas, todo aquilo que faz que o ser humano non seja simplemente un ser animal ou vegetativo. O sea, curiosamente, o ser humano ten que ter unha especie como de soño, de ideas, de proyectos, de esperanzas, de recordações, todo eso está no mundo interior, de dúbidas, de lutas internas. As verdadeiras lutas son as internas, motivadas muchas veces por situacións externas, mas son internas. Entón, ese mundo interior é o que estes filósofos chamaban o mundo do soño. A consciencia se vira sobre si propia. Da mesma maneira que no soño estamos ausentes do que nos rodea e estamos nun mundo de imagens e de valores e de encrucilladas,
pues da mesma maneira, nese estado de consciencia se está a viver ideais, soños con mayúsculas, soños da alma. Poquísima xente é capaz, realmente, nos, si facemos quasi moitas veces por participazado do heroi, o sea, nos a través dos grandes libros escritos por outros, dos exemplos heroicos, dos grandes discursos, a nosa alma se pode acelerar, pode aquecerse até chegar a un estado onde realmente comeza a sentir que ese mundo é importante. E pode chegar a sentir aínda que é máis importante do que a realidade que nos rodea. Porque a realidade humana traballa con ideais, traballa con proxectos, con imaxes, e esas surgen no interior. Entón, a vivenza nese estado é o que os filósofos orientais asimilaban ao soño, porque no soño é igual, o soño é un mundo de imaxes internas. E depois existiría un tercer estado que sería simbolizado pelo sono profundo, onde a alma mergulla na súa propia realidade inmutável, na súa propia esencia, na súa propia esfera de realidade, sin ninguna relación, ya ninguna, con o mundo, porque o mundo do soño sempre ten relación con o mundo. No sentido de que todas as imaxes que aparecen nos nosos soños son tiradas do mundo. Poden ser transformadas, mas son tiradas do mundo. O sea, todo o que imaginamos, soñamos, en certo modo, ten formas que están no mundo que nos rodea. Non podemos imaginar nada que non teña unha base que estea no mundo. Mas parece ser que neste tercer estado ya non. A alma está perante sí propia. Ya non necesita ninguna imagen do mundo para establecer unha relación con o ser interior. Ben, segundo estes sabios indianos, eles dicían, só os máis grandes yogis, sabios, chegan ao tercer estado. O sea, é quasi equivalente a un, quasi, non digo que se llama, quasi equivalente a un nirvana, a un samadhi, o sea, un éxtasis espiritual onde a alma se afasta completamente da realidade, absolutamente, e mergulla nun infinito do cual é difícil saber exactamente que está a suceder. Se sabe, por exemplo, que Tesla, o grande inventor, o propio Sócrates, o filósofo, o Plotino, por exemplo, entraron neste tercer estado e, por veces, non sei, a xente que traballaba con Tesla, con o inventor, dicía que él tiña un sistema de traballo de podía estar até 7 días traballar sin parar nada, sin deixar de traballar. E entraba en abstracciones por veces, porque él dicía a cada uno que tiña que facer, mas él tiña todo plano na súa mente do que quería facer, porque tiña unha memoria total. Él lembraba todo o que tiña lido, todo, imaginen. O sea, un libro de trigonometría que leyó a 20 anos, se concentraba e aparecía o libro entero. E podía pasar páginas do libro e encontraba o dado trigonométrico que desexaba. A cuestión é que Tesla ficaba totalmente durante, por veces, 7, 8, 10 horas inmóvil como unha estatua, en pé, con o ollar totalmente perdido, e cuando él retornaba dese éxtasis, desa abstracción profundísima, él non lembraba ya ni quién era. O sea, tiña que preguntar a xente que faço cá, quién soy, por que estou cá. O sea, saía completamente da súa condición pessoal, humana, mas esa especie como de matrimonios místicos con esa divina esencia, dese divino estado, era o que provocaba en él esa capacidade de facer prodigios depois e prácticamente ser un dos grandes transformadores do século XX. Pensen que moito máis do que Edison foi Tesla, só que foi encuberto intencionadamente. Con Sócrates se sabe que facía o mesmo por veces, e Plotino por veces se pasaba días enteros nese estado, quase até punto de morrer. E cando preguntaban máis, qual é a súa experiencia, e dis, é imposible relatar. Imposible. Además, ya non há sucesos, como no segundo estado do soño, onde os soños ten un proceso, ¿no? A un antes e un depois. Aquí ya se perde esa nosa. Pois ben, máis ou menos o que dicen estes filósofos orientais é que só as almas máis grandes, máis idealistas, son capaces de viver neste segundo estado. O terceiro ya é sublime.
E son os que van empurrando o carro da historia, con os seus soños, con os seus proxectos, con as intuições do que se debe facer. Pois, na realidade, é como se a alma, cando aparece totalmente nese estado, porque estou a falar, cuidado que o soño é un símbolo, cando dicimos soño é un símbolo o soño, non que sexa soño. Aqueles que entran nese estado é como se nascesen de novo, é realmente unha iniciación. O que, en certo modo, é magistral na obra do Quijote é que ele desconecta do seu ser anterior. O sea, nace de novo e perde o soporte. É como se unha xama ya non tivese nosao conciencia do pabilo de onde está a surgir. Entón, que sucede con o Quijote? O Quijote é un fidalgo, como é descrito na obra de Cervantes, que se pasa durante pues unha persoa con unha moral intacta, honesto, bon compañero, gostaba da casa, bueno, aparece descrisado, mas con a súa pequena facenda, pues dedícase a leer libros de cabalería, e cada vez máis, e cada vez máis, e cada vez máis, mas non leer como lemos normalmente, quer dizer que voy a pegarme aí agora e voy a ler, sino penetrar profundamente no mundo daquilo que estaba a ler. Chega un momento que chega a vender ainda parte da súa facenda para comprar libros e, claro, dis que comeza, ya non sae a camiñar, entra como nun funil. Ese funil é como unha especie como de espiral ascendente que lanza a súa conciencia para cima. E chega un momento que lee máis e máis e máis e máis e máis e reflecte e chega un momento que ya non dorme. O sea, prácticamente dorme pues unha hora, 2 horas, alguma noite, porque está ya totalmente nun estado onde ya non existe a necesidade de dormir. O sea, ben, podemos chamar locura isto porque cando chega un momento onde prende fogo. O sea, eso é como se aquecésemos unha madeira e aquecemos até que prende fogo. Cando prende fogo, ya non necesita leer, agora necesita agir. O sea, aí ya aparece o Quijote. O sea, ya non existe Alonso Quijano. Alonso Quijano é o fidalgo. E ese Quijote non sabe nada de Alonso Quijano. Mas é que é unha realidade nos misterios, se dicía iso. Cando nace a alma en ese eu superior, esa xama, ese fogo espiritual, ese non sabe de nós. O sea, é como unha forza espiritual que aparece como se fose unha corrente eléctrica e é, según dicen os textos místicos, porque claro, dicen que é independente é ya independente do soporte, o soporte é a persoa. É o heroi, aí nació o heroi. Se os heróis son fillos dos deuses, segundo a mitoloxía, é como se tivese encarnado unha forza divina nesa personaxe. O que fez Cervantes, segundo a miña interpretación, é que el retirou o soporte, no sentido de que, geralmente, eso sempre unha condición que dupla. O sea, ainda estos grandes idealistas heroicos, místicos, non deixan de ter un eu persoal que sempre está presente, nunca desaparece. Simplemente é independente do eu espiritual que aparece lá. O que, en certo modo, faz Cervantes, segundo a miña interpretación, é cortar a conexión e, claro, eso pode ser chamado locura, porque perdeu contacto con a realidade. Mas a perdeu porque quere expor a personaxe dese heroi que nace, dese caballero prodigioso, o quere expor independentemente do medio en que nace. Por eso é unha personaxe literario. Curiosamente, na obra do Quijote, dis, Sancho, é que as nosas aventuras serán tais que seremos máis importantes que Tiranto, Blanc, que os 12 pares de Francia, até que o rei Arturo. E é increíble, porque é real. Quer dizer, é máis coñecido Don Quijote en todo o mundo que o rei Arturo. O sea, até tal punto chegaron as aventuras e desventuras desta personaxe que agora mismo, non sei, o Quijote é a segunda obra máis lida de toda a historia da humanidade. O sea, depois da Biblia. Eso que dice a Wikipedia, non sei se é certo, porque esta coisa non ten que fiarse do que dicen. Máis ediçoes, máis traduçoes, máis... Ten inspirado centos de obras.
ten transformado a realidad, ten gerado personajes literarios como, por exemplo, o Idiota de Dostoievski, que é tamén prodigioso. O carácter ruso se irmana moito facilmente con o quixotismo. Só que incorpora un elemento de bondad ou de inocencia que é diferente do idealismo quixotesco. Ou por exemplo, na Francia, Cyrano de Bergerac. Cyrano de Bergerac é un quixote francés, no fundo. Entón, e fala do quixote na obra e no film, que é moito velo. Cando se fez o filme e o musical do O Homem da Mancha, O Homem de la Mancha, eso foi unha auténtica locura. O sea, ten estado reproduciéndose, o sea, facéndose durante 30 anos sin parar. O sea, foi tal o impacto que xera, que foi tal e é tal o impacto que xera nas consciencias o ideal quixotesco que a gente é que transmuta a gente e a gente asiste e está, vamos, ainda se faz en moitos países e se repite, e se repite, e se repite, e se repite. Pela forza emocional e pela forza de idealismo que realmente toca fibras moito profundas da alma humana. Entón, está loco? Non está loco, é que é presentado como loco. O propio Cervantes quere ser padrastro do Quijote, non só pai. E el dis que encontré este texto no Cide Hamete Benengeli, un cartapacio que tiña as aventuras de unha persoa que... e comeza a expor. Curiosamente, o sabio a cual compra ese, o que tiña escrito asociado a ese libro que ele encontrou, un recurso literario, evidentemente, que ele encontrou en Toledo, chamase Quillot. Quillot é o nome do autor, se non lembro mal, sí, da demanda do Grial. Quer dizer, que aí está a enlazar a personaxe da demanda do Grial e o propio nome do Quixote. Pensen tamén que o propio nome de Cide Hamete Benengeli, que é o autor que el compraría a obra, tirando as letras, sae Miguel de Cervantes, salvo unha, ¿no? Todas son, e iso non pode ser casualidade. Ben, o caso é que ele é como padrasto, o sea, Cervantes é padrasto. Mas por que padrasto? Porque se vemos a vida de Cervantes foi completamente heroica, foi totalmente un ideal quixotesco. O sea, é un home de unha coraxe tal, nós pensamos que era só escritor, que foi escritor no final da súa vida. Mas ele estuvo a estudar o humanismo, que estaba a aparecer, e o erasmismo, e en Madrid con López de Hoyos, e depois esteve na Italia, que foi camareiro asistente, ayudante de un cardenal durante varios anos, tiña unha cultura excepcional e un idealismo, e depois esteve na batalla de Lepanto, onde deixou inútil unha mão, non perdeu completamente, mas deixou inútil unha mão, a mobilidade, e recibió 2 tiros, un no peito e outro na mão. E depois esteve en máis de 6 campañas militares, cando tiña 23 anos. O sea, con 19 anos está de camareiro na Italia. Con 23 anos está ya a lutar na batalla de Lepanto, da cual tería tal orgullo que el diría: prefiro a mao que perdí en Lepanto, o sea, é máis nobre esta mao que a mao que escribió o Quixote. E depois esteve prisionero en Argel durante 5 anos prisionero. Despois de estar 3 anos en expedicións militares e sendo condecorado de 1000 maneiras pela súa heroicidade, chega en Argel e é vendido como escravo. Ele vai contar depois, na obra de Don Quixote, a unha historia que está entrelazada, e esa historia ten moitos elementos biográficos de Cervantes, e foi un auténtico drama. Tentou fugir 4 veces. E o consiguió quasi, só que todas as veces foi traído por alguén. E fugir non era fugir ele, fugir era salvar a 5, a 10, a 15, a 20 e até a 50 prisioneros. Se vai ainda a conseguir que trouxesen un barco para nun lugar X encontrarse con ese barco de noite e poder fugir. E resultados desas tentativas de fuga, porque tamén podía terse acomodado, que se podía acomodarse, pense que estar como escravo con a cultura que el tiña, el estaba ao servicio de un judeo, creo que es, ao servicio de un judeo en Argel,
y faría trabajos, imagino que no serían trabajos físicos consumidores, o sea, porque era una persona con tal cultura y tal nobreza y, en fin, con cartas de recomendación de Joan de Austria, etc. Más, claro, cada vez que intentaba fugar era torturado muchas veces. Fue torturado, y finalmente iban a dar 2.000 paus, que eso era muerte, eso representaba muerte. En fin, no dieron finalmente por intercesado de amigos. Y en todas esas veces él se reconoció o único artífice de la tentativa de fuga para que todos sus compañeros fuesen perdonados, y él recibió todo impacto de dos golpes. Fue casi 6 meses cubierto de cadeillas, porque ya no se fiaban, ainda que estuviese en cualquier lugar de máxima seguridad, fugía. Y finalmente, pues a su familia compró a liberdade, y después teve que voltar. Cuando voltó, o pobre, 500 ducados de oro, que era muchísimo dinero en aquel tiempo, muchísimo dinero, porque sabían que era una persona bien ilustre, y teve que ir y en Lisboa, precisamente, se encontró con la corte de Felipe II, Felipe I K, y consiguió, pues, tentando conseguir trabajos y misiones secretas, voltó a Argel en misión secreta, o sea, una vida heroica, completamente filosófica, heroica, aventurera. Era un Quijote, ao servicio dos ideais continuamente, para tentar pagar, digamos, porque a su familia se tenía gastado una fortuna para poder recuperar ese dinero. O sea, su vida fue realmente heroica. Después, cobrando impuestos por toda Andalucía, percorriendo Andalucía, y se llega una situación, bueno, a cárcel fue, no voy a explicar los detalles, y él concibió, no se sabe si concibió o escribió o Quijote en la cárcel. Eso también es una cosa verdaderamente notable. Apareció a primera edición en 1605, y a segunda parte en 1615, pela culpa, ahora abençoada, porque gracias a eso, esa segunda parte, de que un grupo de autores parece ser que asociados a Lope de Vega, hicieron un Quijote que era continuación, que era el Quijote de Avellaneda. Y claro, eso era una infamia, ¿no? Ter pegado dos su personajes literarios y hacer otro libro. Entonces ahí él escribió a segunda parte. A primera parte, na segunda parte, a primera parte, o Quijote é maltratado, torturado, bueno, pasa todo tipo de penalidades, todos rimos de él, rimos hasta que comenzamos a pensar o que significa o Quijote. A segunda parte, o Quijote é un caballero completamente temperado, ainda a locura que tiña desaparece totalmente, a aparente que tiña, y aparece como una figura casi patriarcal, ya con una solemnidad que prodigiosa. Ainda así a gente se quiere burlar de él, porque él se tenía feito famoso Quijote, porque la gente tenía lido a su obra, y ahora pues todo el mundo quería gusar de él y hacer piadas. Mas en definitiva, a idea é que él, don Miguel de Cervantes, nele vive o Quijote, por eso nació nel. Quien mellor ilustra isto é o filme do Home da Mancha, cuando diz: é o meu irmão, Don Quijote é o meu irmão, diz don Miguel de Cervantes nesa obra. É un irmão que ya gustaría eu ser como ele. No fondo, o Quijote é o soño de Miguel de Cervantes. O sea, él era un héroe, sin duda él era un héroe, un idealista, y era un héroe. Mas é un héroe con pés na terra, o sea, con raíces, con preocupaciones, con dores, con dificultades, bueno, dores tamén no Quijote, con dificultades de enfrentar a morte e o perigo. Mas de él nace unha personaxe, de Miguel de Cervantes, que encarna a perfección o ideal heroico. Só que intencionadamente don Miguel de Cervantes o presenta patético. Un dos nomes que recibe o Quijote é o Caballero da Triste Figura, que curiosamente, porque le aparece Don Quijote de la Mancha, ¿no? Mas nun momento chis, Sancho, inspirado ao ver de noite, despois de unha aventura en que tiña perdido 5 dentes, tiña desencaixado a mandíbula, tiña, vamos, e unha ferida na cabeza, e vendo así a luz da lúa, el dis, e ele propio, o propio Sancho, dis, porque o meu amo é o señor da triste figura. Y Don Quijote dice: ¿de dónde tiraste ese nombre? Dice: pues se me ocurrió. Dice: eso te han sido inspirado, pero sé. Verdaderamente soy o caballero da triste figura. Voy a por no mi escudo, una triste figura no escudo. O sea, una persona bella, que no era tan bella, tenía 50 años, más en aquella época,
y aparentemente pues con acá, vamos, magro como un pavo, careca, bueno, con todas esas feridas y sin dentes, ¿no? Sin dentes, tenía perdido 5 dentes de una pedrada. E sí, ese nomen, eu gosto dese nomen. Realmente é o Caballero da Triste Figura. E é que é real, porque o que faz Cervantes é proyectar a imagen dun perfecto caballero nun mundo patético. Entón, nun mundo patético, un perfecto caballero aparece patético. Sí, que é locura, claro, é locura porque él está a explicar que él vive en ese mundo de ideas y sueños y no ten conexado con la realidad. O sea, ten conexado porque él raciocina perfectamente y establece un juicio de todo perfectamente. Mas cuando aparece a imagen do su ideal, a imagen das súas lutas, das súas dificultades, pues proyecta todo su mundo imaginario, porque él vive en ese mundo de ideais, de lutas, de dificultades. O que diz, esta imagen era muy usada pelo fundador da Nova Acrópole. Diz, no, eran gigantes, él os convirtió en moiños. O sea, eran moiños, mas neles, na súa alma, estaban os gigantes, que os gigantes, nas leis da cabalería, se converten en moiños que facen o pan que alimenta a homen novo. Era unha metáfora que usaba moito o profesor Libraga. O sea, ese homen novo se va a alimentar de esa luta dos idealistas contra esos gigantes de brazos cruzados en cruz. Mas o que é increíble é que él se lanza contra... O sea, imaginen que nos vísemos un gigante do tamaño dun moño de vento. E vamos a cabalo e, bueno, pues claro, nos diríamos, que probabilidades teño? O sea, esa a mente, ¿no? A mente, que posibilidades? Mas él se mueve por imperativos kantianos. O sea, o Quijote non acepta as contas de probabilidades. No, él aparece... O mal se lanza contra él, aparece o innobre se lanza contra o innobre, aparece o injusto se lanza contra o injusto. E se teño que morrer, morro. Se teño que... Pues eso forma parte do destino do caballero, ¿no? Lutar pela justiza. E é que se lanza contra todo. O sea, a súa coraxen eu diría, é unha coraxen infinita. E non tanto sente o medo, porque aparece na obra, por exemplo, unha das aventuras, que xovía no medio da noite de breu, chegan que estaban sedentos depois de outra aventura e oven unha cascata e juntamente comenzan a oír con a cascata un son metálico, pero destos fortísimos, blan, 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 non se ve absolutamente nada. E o pobre Sancho fica que se faz cocó de medo directamente e se agarra a perna do amo, non me deixe. O amo, el quería, vamos a ver o que é isto, a que lutar contra esta dificultade ou averiguar o que é isto para... E él va en medio da oscuridad absoluta con un son que cualquiera ficaría completamente estremecido, máis ou menos o equivalente debe ser de encontrarse con un tanque, lutar contra un tanque nunha guerra. O sea, estos soldados que de repente facían frente a un tanque. Eso, a verdade é que hai que ser un Quijote para facer eso. O sea, onde non há aparentemente a máis mínima probabilidade, e non tanto a unha entre un millón. Se és capaz de ter inteligencia, coraxen, a vontade de encontrar ese fiu, vas a obter a victoria. Non estás condenado, mas as probabilidades son mínimas. Entón, o mundo do Quijote é un mundo de imperativos kantianos. O sea, o que imperativos categóricos. O sea, o que se debe facer, se faz. Caia quen caia, o sea, caiga eu, o sea, se faz. O que é deber, se faz. E o que é justicia, se faz. E se é por ser ao servicio dunha dama que foi violentada ou simplemente a ofenderon no seu nome e se pon a seu servicio e ten que percorrer o mundo entero, percorre o mundo entero para procurar quen fez esa vilanía. Entón, claro, o mundo de Don Quijote é un mundo que é de castelos, é de damas, é de cabaleiros, é de gigantes, é de desafíos. E que se encontra? Pois se encontra no século XVI pois un mundo... Cuidado, porque en Castela há moitos castelos. Más ben, todo o que presencia, por menos na primeira parte do Quijote, son ventas. O sea, son tabernas. Son ventas. Mas cando él chega a unha venta, él ve un castelo. E cando é atendido por damas que prostituyen, por mulleres, en este caso, que prostituyen os seus corpos e por
y gente, y además, bueno, presenta a pluma de Cervantes feas, mas él ve a dama, él ve a alma. O sea, no momento que esa persoa é bondosa, se preocupa pelos outros, é amável, bueno, quen sella, porque é que él ve a alma das coisas. Non ve o buraco en que alguén caiu, ve o que ele no profundo. Entón, o mundo de damas e caballeros, porque en certo modo, todos na alma somos damas e caballeros, o que estamos metidos en un auténtico pozo. Precisamente a palabra mundus en latín significa pozo. Estamos metidos en un pozo e non nos recoñecemos, non sabemos quién somos, non sabemos que facemos, non sabemos para que estamos cá. Non sabemos cuál é o ideal. E o ideal é aquilo que pode permitir sair dese pozo. O sea, entrar nunha dimensão nova para poder ver as coisas como son con a imaginación e que te leva a ver as coisas como son na esencia. Porque esa é... O sea, o primer degrau que presenta a filosofía oriental é ver as coisas como parece que son, con os sentidos. O segundo é ver as coisas con a imaginación e aproximarte con a imaginación ás coisas moito máis do que con os sentidos. E o terceiro é ver as coisas como son na súa esencia, ya sin necesidade de imaginación. O sea, estes ideais ou estas intuicións ou imaginacións son para que a alma posa elevarse sobre si propia, mas chegar un momento onde a alma seja capaz de ver ya a esencia das coisas. Aí ya non necesita... Realmente ya non necesita ideais. Ele se converte a encarnação dun ideal, a persoa que é capaz de ver a esencia das coisas. Mas, por enquanto, eso é extremamente difícil. Chegar a perceber cual é a esencia da agua. Sabemos como é a agua, como as súas propiedades, como corre, como... Ya a imaginación comeza... Ten que comparar as sensações. E a mente, ¿no? E comparando, faz imagens e ainda pode fazer todo estudo de hidrodinámica e desenvolver toda unha ciencia física. Mas ainda así estás a coñecer como está a agir externamente. E non en tanto, agora chega un músico, me estou a lembrar agora Saint-Saëns, que por certo era moito quixotesco, o músico francés, que foi quasi esquecido durante medio século e agora está outra vez a retornar, porque é dos mellores músicos de toda a historia da música, Saint-Saëns, e faz unha composición sobre agua, musical, e cando o vimos, quasi sentimos e vivemos máis a agua que se o fixésemos tocando a agua. O sea, a sensación que provoca na alma esa música toca máis o elemento agua que o que nos sentimos físicamente na agua. O sea, que él creou unha estructura de imaginación e dio forma con a música a esa estructura e con esa estructura toca as almas. Porque as coisas físicas, sin inteligencia, sin vontade, sin sentidos internos, as coisas físicas non tocan a alma. O sea, só tocan a alma cando há unha imaginación, un sentido, unha percepción interna e se comeza a sentir o que é iso de forma especial, non simplemente como unha coisa. A agua non é unha coisa. Mas, en certo modo, esas construccións imaginativas é un mundo propio. É o mundo dos soños, é o mundo das personaxes literarias que son máis reais do que as personaxes históricas. Don Quixote é moito máis real, aínda que, non sei, aínda que o Cid Campeador, que foi unha personaxe histórica. O Don Sebastián de Portugal é máis real no mito que na propia historia. O sea, o seu valor mítico asociado á esperanza, á redenção, ao soño, ¿no? Ten máis valor. O Tintín, por exemplo, o Mafalda. O sea, vocês ven a personaxe de Mafalda e realmente é unha coisa que pasma a alma. Porque é que ten vida propia, realmente é unha personaxe. ¿No? O sea, non é simplemente a vontade do autor, non, é unha personaxe que encarnou a través da vontade do autor, como Conan, por exemplo. A personaxe, Robert Howard, o autor de Conan e de Solomon Kane e de Kul, Rei de Atlantis, o sea, é unha imagen que é real na imaginación. El diz Conan apareció diante de mí, o autor, durante meses e escribí todo o que eu vía esas imagens no meu mundo mental. E de repente desapareció e por máis esforzos que eu fez non consegui escribir nada máis de Conan, nunca máis. E moitos autores van a dizer o mesmo. E o propio autor de Tintín é unha personaxe literaria, mas é que ten vida propia. Igual que o Quixote, é unha personaxe literaria, mas ten vida propia. Necesita dun creador. Tras
os elementos do creador, o sea, a forma de ver o mundo, tras, pois, aínda, non sei, a súa perspectiva das coisas, que mellor, que peor, o sea, há elementos do autor que entran na personaxe literario, queramos ou non. Mas depois a personaxe literario ten vida propia. E esa vida propia é capaz de mudar o mundo moito máis, ese é o poder do mito, do que unha personaxe histórica. E moitas veces, se unha personaxe histórica é capaz de mudar o mundo, é pelo poder do mito asociado detrás dele. O sea, os 300 espartanos, na súa luta das Termópilas, creo que hai unha actividade o próximo día sobre os 300 espartanos, non só é a luta que les tiveron. En moitas épocas históricas hubo personaxes que fixeron, se enfrentaron enemigos en condición numérica tipo 300 espartanos. E todos eles heroicos. Mas o impacto que xerou os 300 espartanos, eso foi un eco que permitió posiblemente gañar a guerra contra os persas. O eco mítico que proyectou iso. Entón, Don Quixote é o ideal cabaleresco? Sí, claro que sí. Ele é, segundo a miña perspectiva, ele é o último caballero da corte do rei Arturo. Así como diríamos que o primeiro caballero é Lancelot, ele é o último, mas non o último en importancia, é o último en aparecer. Aparece nun momento onde ya non ten sentido estos temas. Ele propio diz, eu soi dunha orden que foi instituída pelo rei Arturo há centenares de anos, o sea, el ten a súa historia mítica, non? Así, el non é Alonso Quijano. E diz, este rei que era representado por un corvo negro, símbolo do espírito. Eu soi desa fraternidade de cabaleros andantes. Vamos pelo mundo procurando entortos que desfacer, camiños que endereitar, agravios que vengar. E además, aí a justicia ten que ver con a justicia de Deus, que este é outro tema importante. Nun dos capítulos do Quixote, en Sierra Morena, el liberta a moitos condenados ás galés, creo que se dice así, ¿no? Condenados ás galés, pela Santa Hermandade, que era unha especie como de policía dos povos. O sea, a Santa Hermandade é un sistema de policía máis que cada povo organizaba até que se fose unha confederación de todos os que garantían a orden en todos os povos, e Isabel la Católica, a reina, pues consiguió facer unha estructura quasi policial con isto, mas era justicia moito dura, quer dizer, era moito dura. Entón, ele se encontra con unos condenados ás galés que ian encorrentados e va preguntando un a un que fez. E ele diz, mas é que o castigo que vocês están a ter, o trato infame que están a ter, onde que van a estar condenados 10 anos a remar nun barco a chicotadas? Diz, por ter robado un pan? Non sei, por ter... O sea, el ten que ter coñecimento, dice, un caballero ten que ter coñecimento de justicia distributiva. E ten que saber aínda de justicia punitiva. E ten direito, el diz, a interferir con a justicia da sociedade. A sociedade elabora unha justicia para protegerse a la propia. Mas esa justicia que llera pode estar moito máis alén do que Deus, como Pai de todos, concordaría. O sea, moito máis alén. Entón, ele faz o propio julgamento, se enfrenta aos guardiáns os vence, liberta a todos, e os abogados estudan, analizan legalmente esa forma de justicia. É unha irrupção de unha justicia ideal, natural, sobre unha justicia social que para protegerse a sí propia, pues... Entón, aí se fundamenta, o Don Quixote se fundamenta moito nun prototipo literario que chamase o caballero, non é literario, perdón, isto é místico, que ten un código propio que chamase a Futubá. A Futubá era un camiño para elevarse a Deus no mundo islámico. E era o camiño da cortesía e da caballería. E tiñan un código curiosísimo. O sea, eles non se elevaban en base a orazao, en base a irse a un eremitorio, ni siquiera en lutar na Guerra Santa, que eso era considerado para todos casi como unha libertad das almas e unha expresada propia guerra interior naquela época.
No, estos eran independientes. Futugá eran caballeros andantes. Os Futugá eran caballeros andantes. Entonces les decían que si sentían no su corazón que debían hacer justicia y liberar a alguien, les liberaban ainda que fuese o propio rey que tenía condenado a estas personas. Y si o rey, después, o a justicia en este caso, se lanzaba sobre este caballero loco, ¿no? Porque que alguien que está condenado pelo rey va a enfrentarse a justicia del rey, pues, si se tenía que enfrentar, se enfrentaba. O sea, o se entregaba a él, dispoño a miña vida en prenda da vida dos que libero porque é injusto. Por moito que seja o rei e seja a justicia do rei, é injusto. A justicia de Deus non quere isto. O sea, eles eran unha especie como de emisarios da justicia de Deus. E o su mundo non é un mundo estrictamente de justicia social, é un mundo de justicia divina e de honra tamén. Como dicía o profesor Vibraga, nós vivimos agora tempos de justicia, mas os tempos que van a vir van a ser tempos de honra, no tempo de justicia. O sea, justicia social, no sé, a sociedade va a poder garantir realmente, pues eso, ser justo, porque, atenção, o objetivo da lei, o objetivo de cualquier abogado, é facer a justicia, ¿no? É unha mecánica que permite facer a justicia, mas todos sabemos que a medida que a sociedade se va endurecendo, se va fragmentando, se va, non sei, facendo pedazos moralmente falando, se cumple a lei, mas non se cumple a justicia. O sea, moitas veces, sí, se cumple a lei, mas a justicia va ficando pelo camiño, moitas veces. Entón, claro, se iso va a máis, e chega un momento que a lei já non procura a justicia, sino que é unha ferramenta nas mãos dos poderosos, dos que facen as leis, por certo, pois, e quién va a manter o estandarte da justicia? E aquí já chegan tempos de honra, muda a perspectiva. Outro elemento importantísimo no ideal caballeresco é a dama. E a dama é a alma do cabaleiro. A alma é aquelo a quien se encomenda no momento dos perigos, nos traballos, nas dificultades. Non é a Deus, é a dama. A dama é o eterno femenino na imagen da dama escollida pelo caballero, mas é o eterno femenino. Curiosamente, Don Quixote recriminan que ele é un pagao. Como pode ser que ele se encomende a dama antes da batalla e non a Deus? E ele responde, es que vocês non saben nada de caballería andante. Un caballero sin dama é, pues eso, é como non pode respirar, non pode ni levantar o brazo. E realmente o que sostén a alma do caballero é a dama. E Deus, sí, tamén somos religiosos. O sea, Deus sí, é que Deus está detrás de todo, mas tan detrás, digamos, a luz divina se proyecta a través do eterno femenino, se cristaliza a través da dama, oculto a dama. E isto é belísimo, porque o propio Don Quixote forja a imagen de Dulcinea dunha muller que coñeceu quizás alguma vez, que ficou enamorado dela e nunca se enterou esa muller, que vivía no pobo próximo, en el Toboso, Dulcinea del Toboso, e de repente, a través desa imagen, encarna a súa alma. O sea, en esa imagen femenina que el ten forjado con a imaginación, mas que ven dunha experiencia real, porque ten que haber sempre un soporte, el, nesa forma mental, nesa imagen, encarna a súa propia alma divina. O sea, Dulcinea é o que os cabalistas chaman a alma divina, Ruach, a voz divina. É a imagen da voz divina, é a imagen da gloria, ¿no? Y en cierto modo, mas ya está, no necesita nada más. Simplemente lutar no nome dela, encomendarse nos perigos, si derrota a algún caballero o alguén, pues que vaya lá onde está, que ninguén va a encontrar a Dulcinea del Toboso, claro. Eso ten que ser irla. E onde que estará Dulcinea del Toboso? E encomendarse e dizer que Don Quixote de la Mancha venció e me poño a tua disposición, como sucede nos libros de caballería, que é o que sucede. Entón, aquí aparece Don Quixote con oculto a dama, mas non a maneira de Lancelot con Ginebra, que aínda así Ginebra representa tamén o eterno femenino, e Lancelot o principio luminoso da alma de Arturo, e a unión
digamos, da alma inmortal con o principio magnánimo Arturo, ese é o significado de Ginebra, a reña, mas convértese nun auténtico motor espiritual. E todo ven da súa propia alma, é a encarnação da súa alma. É un motor de idealismo. E só, en algúns momentos, ele tamén pues, se encomenda a Deus, mas noutras se encomenda a dama e justifica. Diz, non, os cabaleiros se encomendan a dama. Deus está en todas partes. Deus é todo. Non é preciso encomendarse a Deus, e Deus está sempre connosco. ¿Para qué nos vamos a encomendar a Deus? Sí, es que nos rodea continuamente. Nos ya estamos encomendados a Deus. Mas a dama, a que pose en sintonía con esa alma divina na forma femenina, na forma de muller. Bon, e nese mundo patético é un mundo como de espellos, que no inicio quería dizer isto, mas fez unha pequena, fui camiñando en digressores, é un esperpento. Non sei se existe esta palabra en portugués, esperpento. No, esperpento. Esperpento é unha forma teatral que ideou un autor español de principios do século XX que se chama Valle Inclán, onde precisamente él era un Quijote, porque él era un auténtico Quijote, Valle Inclán, e además manco tamén perdeu unha mão, nunha desventura, e él ficou entregado a tentar expor os misterios da beleza e da grande estética durante toda a súa vida, compondo as sonatas, unha lámpada maravillosa, toda unha serie de obras, e nun momento determinado, e tiña 6 ou 7 fillos, que además estaban a su cargo, porque a muller tiña fugido, e estaba completamente mortos de fome, mortos de... E sí, un momento onde él quebrou, ya non aguanto máis. O sea, él tiña un mundo de ideais, quería manter ese mundo de ideais e representar de forma estética, e diz que non, que se a gente diz, ben, agora voy a gañar diñeiro, vos o que queren é carne, ¿no? Sangue, é a realidade, ¿no? Muito ben. Pues ele agora, con o genio que tiña, con as súas capacidades, con unha imaginación ductilísima e unha capacidade realmente, versátil, completamente versátil, diz, agora voy a facer romances sobre o mundo como é, non como queremos que sella, non como debe ser, non como na nosa imaginación soñamos que sella o mundo desde o máis baixo. E aí comenzou ele a escribir os esperpentos. Entón, a imagen do esperpento é a realidade deformada por espellos. O sea, como se nos entrásemos nunha sala cheia de espellos e as imagens están todas deformadas, porque na realidade o que vive a consciencia humana cando está no mundo é un mundo de imagens na súa consciencia totalmente deformadas por infinidade de espellos onde non sabe prácticamente nada, non sabe quen é o amigo ou enemigo, non sabe onde está a luz, as trevas, e está todo deformado nun mundo que é un inferno, precisamente. E a partir de aí, él comenzou a escribir os esperpentos, os famosos esperpentos, e se fez rico. Comenzou a gañar diñeiro, porque era increíble, como describe a asquerosa realidade, o sea, o máis asqueroso da realidade, como é descrito con a súa pluma. Claro, él propio se dio cuenta de que tiña traído un propósito, un ideal, e él ficou con un cancro, de forma fulminante, además, e el propio recoñeceu este cancro é porque eu traí o principio do idealismo. O sea, tiña que ter usado a miña pluma e as miñas capacidades e os meus esforzos en traser a beleza ao mundo, e agora estou traser a realidade do mundo, mas non como debe ser, non ideal. E aí nace o termo, o concepto esperpento. Esperpento é o mundo deforme da realidade, o mundo patético, o mundo onde está todo máis repulsivo, todo combinado, onde as almas non se recoñecen a sí propia ni as outras, e en certo modo Don Quixote é un cabalero do rei Arturo, o sea, desa orden sagrada, misteriosa, iniciática, nun mundo esperpéntico. E aí va ele na sala de espellos. E por último, o último nome do Quixote é, porque o primeiro nome é Don Quixote de la Mancha, o segundo nome é o Caballero da Triste Figura, e o terceiro nome é o Caballero dos Leóns, porque el vence a un león no sentido que se pode diante da jaula e desafía ao león, e na visão de Cervantes, que é padrasto, o león diz, non tiña interés que faz esta persoa acá, e voltou outra vez e se sentou plácidamente, mas podíamos ter visto desde outro ángulo, o león ficou realmente intimidado diante da presencia
heroica y viril y fortísima de Don Quijote, a pesar de que aparentemente fuese patético, ¿no? Ese percurso da alma de Don Quijote. Todo ese percurso, todo nos remete a un ideal caballeresco que puede transformar a alma de un bruto, de madeira, o un alma mergullada no cotidiano, mergullada no insustancial, de repente a tener unas vivencias luminosas, heroicas, una visión más profunda de la realidad. Y no vamos a elevarnos tanto a teificar como Quijotes. O sea, que no hay que ter medo de eso. O sea, a pesar por moito idealista que sella, por moito que vivamos ese mundo dos ideais, por moito que mergullemos nese mundo propio, se o facemos como ele, o sea, facemos en espiral ascendente, sugados pelo mundo superior, sempre vamos a ter peso suficiente para manter os pés na terra. Neso non há problema. El dicía, o profesor Libraga, dicía, non é fácil elevarse até vivir como un Quijote. Realmente, quen pode realmente chegar a perder a consciencia do seu eu pessoal e vivir mergullado no mundo de ideais, nada máis. Bueno, agora para terminar, gostaría en 10 minutos proyectar unha escena moito representativa do ideal caballeresco na obra de O Homem de la Mancha, que faz de Don Quijote Peter O'Toole e é verdadeiramente extraordinario. I must consider how sages of the future will describe this historic night. Long after the sun had retired to his couch, darkening the gates and balconies of La Mancha, Don Quixote, with lofty expression and measured tread, held vigil in the courtyard of a mighty castle. Oh, maker of empty boasts, on this of all nights to give way to vanity. No. Don Quixote, take a deep breath of life and consider how it should be lived. Call nothing thine except thy soul. Love not what thou art, only what thou may become. Do not pursue pleasure, for thou mayst have the misfortune to overtake it. Look always forward. In last year's nests, there are no birds this year. Be just to all men, courteous to all women. Live in the vision of the one for whom great deeds are done. Dulcinea. Get up from there. Get up. My lady. Why do you call me by that name? Because it is yours. My name is Aldonza. I know you, my lady. I think you know me not. All my years I have known you, your nobility of spirit. Long have I seen you in my heart. Your heart doesn't know much about women. It knows all, my lady. Woman is the soul of man, the radiance that lights his way. Woman is glory. What do you want of me? Nothing.
Liar. I deserve the rebuke. I ask of my lady Now we get to it. that I may be allowed to serve her, that I may hold her in my heart, that to her I may dedicate each victory and call upon her in defeat. And if at last I give my life, I give it in the sacred name of Dulcinea. I must go. Pedro is waiting. Why do you do these things? What things? It's ridiculous, the things you do. I come in a world of iron to make a world of gold. The world's a dung heap, and we are maggots that crawl on it. No, my lady knows better in her heart. What's in my heart will get me halfway to hell. And you, Senor Don Quixote, your head is going to end up a stranger to your neck. That doesn't matter. What does? Only that I follow the quest. That for your quest. What does it mean? Quest? The mission of each true knight is duty. Nay, is privilege. To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong, to love pure and chaste from afar, to try when your arms are too weary, to reach the unreachable star. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for a heavenly cause. And I know if I'll only be true to this glorious quest, that my heart will lie peaceful and calm when I'm laid to my rest. And the world will be better for this, that one man scorned and covered with scars still strove with his last ounce of courage to reach the unreachable star. Bueno, y con esta exposición sublime do código caballeresco, do soño pela justicia para alcanzar esa estrella inalcanzable, y con este personaje literario que encarnó, quizás como ninguén, ainda que sea literario, como muchos otros, o ideal caballeresco, nos despedimos de este ciclo do simbolismo artúrico que temos querido trazer un pouco a nosa conciencia, a nosa interpretación, a nosa mente actual, estes valores, estes símbolos, estes escudos, estes estandartes, estas bandeiras, estes rituais e esta forma de ver o mundo que é de pura aventura espiritual e de pura ayuda a outro. Muchísimo obrigado por aqueles que tenéis participado de quase todas as conferencias ou por esta, pela vosa paciencia, e ten sido unha grande aventura ter camiñado juntos nesta senda que é un pouco misteriosa. Muchísimo obrigado.